presentes, xa os coñecedes todos, José Antonio Cacabelos, candidato polo PSOE, polo PSDG-PSOE, Eladio Outeiro, candidato polo BNG, Xara Melas, candidato polo Esquerda Unida, e Aida Filgueira, candidata pola BNG. Un aplauso para eles. E se máis, damos paso ao debate xa en sí. O primeiro punto do guión que teníamos previsto consistía en dar 2 minutos a cada candidato para que fixeran unha pequena radiografía da situación actual do Grove. Imos empezar de maior a menor representatividade no Concello, así que ten a palabra o señor Cacabelos. Moi ben, moitas gracias a todos e a todas. Primeiro, permítame saudar os meus compañeros de debate, Aida Filgueira, Eladio, Xara Melas, lamentar, por suposto, e comparto totalmente as palabras que acaba de decir o moderador, lamentar as ausencias do candidato do Partido Popular do Partido Galeguista, e sí que me quería referir aos veciños e as veciñas aquí presentes para facerlle un recoñecemento, porque decirlle aos ausentes que, e antes de entrar a facer esta valoración, que os veciños aplauden, propoñen, critican, acusan e protestan, pero non son delincuentes e non linchan a ninguén. Por lo tanto, como veciño do Grove e político municipal, que me dedico á política municipal do Grove, síntome realmente ofendido pola ausencia destes dous candidatos. Veciños e veciñas, chega o momento de facer unha valoración, chega o momento de tomar decisións, e para tomar decisións é necesario comparar, e hai que facerse, creo que todos temos que facernos unha pregunta: o Grove hoxe é mellor que fai 4 anos? Pois esa é unha cuestión que temos que introducir e que plantexar para levar adiante a nosa decisión, porque é moi importante e é o momento máis que nunca dos veciños e das veciñas. Desde o Partido Socialista temos que calificar a situación actual, e así é o que estamos convivindo e o que estamos vivindo e o que nos están trasladando os veciños e as veciñas, é un momento de crispación social. E lamentablemente é un momento de crispación provocado polas decisións deste goberno. Por que? Porque foi un goberno, un tripartito que se caracterizou por actuar en contra dos veciños, de espaldas aos veciños, cunha máxima: aquí se actúa sí ou sí, porque nós sabemos o que temos que facer e os veciños non merecen a pena. A boa mostra é que hoxe aquí non están estes representantes do goberno. Ademais, materializouse cunha serie de decisións que moita pantalla, moito fume, pero poucos feitos. De tal xeito que todos estamos a ver como se toman decisións contra os veciños nos semáforos, como se toman decisións cun orzamento e tendo gastos suntuarios en rotondas, en despachos, comprando cadros, poñendo mariquitas, que están moi ben, como decoracións, pero olvidándonos das cousas importantes, propoñendo un cicri que ao final sacan sin dar ningún tipo de explicación e, por suposto, como non, presentando un pexón en contra de todos os veciños e as veciñas. Así pois, se temos que calificar estes 4 anos de goberno, eu diría que é un goberno en contra dos veciños, un goberno que toma decisións que non están correspondidas por parte da veciñanza, e ademais é un goberno que perde oportunidades. Todos nos podemos lembrar a día de hoxe como se perde a oportunidade de facer un auditorio no Cine Marino, como se perde e se bota baixo un plan especial para facer un centro de saúde e un centro de día, por certo, temas que falaremos despois, e sobre todo caracterízase por desfacer todo feito no anterior mandato. É dicir, é un goberno que para nós, lamentablemente, mostrou pouca inteligencia política, porque pudo haber aproveitado perfectamente as oportunidades que tiña enriba da mesa. E ainda por riba, como vemos, é un goberno que hoxe é o exemplo, traballa non para os veciños, sino contra os veciños. Claro, cando hai esta forma de actuar, nós nos preguntamos: para que goberna? Para quen goberna? Se están de espaldas a todos os veciños. Nós pensamos que hai outro xeito de facer política, é o momento de plantexarnos outro modelo, e en eso estamos a defender. Así pois, non podemos facer unha valoración moi positiva. Moitas gracias. É o turno do candidato do BNG, Eladio Outeiro, para a súa radiografía da situación do municipio. Moi ben, moitas grazas a todos pola súa presenza.
Eu son o candidato novo destas eleccións, xa que os meus compañeiros xa todos se presentaron algunha vez, todos tamén xa tiveron responsabilidades de goberno algunha vez, e espero que ser o novo signifique ser unha novidade mellor do que hubo, mellor do que hai agora mesmo. Falar da situación actual do Grove é complicado. Eu comezaría incluso a falar da situación do Grove cando entrou na democracia, cando pasaron os anos 70 e chegamos aos anos 80, e o Grove nese momento era vanguarda de Galicia, porque o Grove era un concello coas rendas máis altas que había na comunidade galega. O Grove tivo o primeiro casino que se instalou no Estado español. O Grove tuvo as primeiras discotecas. O Grove tuvo unha das primeiras plantas de acuicultura, a piscifactoría de Insuíña, cando ninguén sabía o que era iso. O Grove tiña, ou ten, menos mal aínda, o único hotel de 5 estrelas que hai na provincia. O Grove tivo a primeira cooperativa de mexilloeiros, que é a Grove. O Grove tuvo o primeiro acuario de Galicia. O Grove chegou a ter media dúcia de industrias conserveiras, unha fábrica de xabón, tivo o primeiro pabellón de deportes que se fixo fora dunha cidade, foi na provincia de Pontevedra, foi no Grove. Bueno, isto quer dicir que o Grove estuvo en expansión, de feito, nos anos 80, o Grove pasou dos 10.000 habitantes, pasou a outro rango de concello. Os concellos van saltando de rango, e un dos rangos é o de a partir de 10.000 habitantes. Colocouse como un lugar referente na costa galega, nas Rías Baixas. Agora mesmo estamos nunha situación de declive total, económico, social e demográfico. O ano pasado, 2014, o Salnés, que ten 110.000 habitantes, por lo tanto o Grove é máis ou menos a 10ª parte, perdeu 1.000 habitantes, pois a mitade des habitantes perdeu no só o Grove. O Grove está facendo o camiño inverso. Agora mesmo estamos, despois de estar por riba dos 12.000 habitantes casi, agora estamos só en 10.800 habitantes. Quedan só 800 habitantes para baixar do 10.000 e volver ao rango dos concellos como Meaño, como Ribadumia, como Meis. Tivemos o goberno nestes 4 anos máis caro da historia da democracia do Grove, con 9 concelleiros que o único que fixeron foi rematar 2 obras encarriladas polo goberno anterior, como foi a depuradora e o pabellón de deportes que se está facendo, que ainda non está nin rematado, no Monte da Vilo. Subiron todas as tasas e todos os impostos e crearon impostos novos. En vez de solucionarlle a vida aos veciños, complicaronlle máis. En vez de resolverlle os problemas, crearonlle novos problemas, como fixeron co Pexón, ou querían facer agora co Cicri, hipotecando a Praza do Corvo e hipotecando a corporación que vai a vir, con 900.000 euros como a primeira fase, unha obra que se vai a facer, sí, hasta 2,5 millóns de euros. Remato. Un goberno que tivemos desgastado, enfrentado, con concelleiros que non se falan, sin ideas, sin futuro, que empobreceu o pobo e aos seus veciños. E o único que mantivo unido estes 4 anos foron os sueldos que lle pagamos entre todos religiosamente cada fin de mes. Antes de dar paso ao seguinte candidato, decir a xente que está de pé, aquí adiante hai 4 sillas, ali hai outras 3, podedes chegarvos e sentarvos, non hai problema. O seguinte turno é o candidato de Esquerda Unida, Xan Lamelas. Bueno, o primeiro que quería facer era agradecer aos organizadores por organizar unha vez máis este debate que desde Esquerda Unida consideramos moi importante e moi interesante para que os veciños e veciñas do Grove poidan coñecer cales son as propostas que temos os diferentes grupos políticos para solventar e resolver os problemas que ten o noso concello e para mellorar, en definitiva, a vida dos veciños e veciñas do concello do Grove. En este sentido, quería facer tamén unha reflexión, ao igual que o moderador e o candidato Cacabelos, respecto a
a falta de respeto absoluta que tiveron dous membros do actual goberno tripartito que goberna Grove e que se presentan a reelección e que se presentan a candidatos de alcaldes, a falta de respeto absoluta que teñen non solamente cos que nos presentamos nesta mesa, sino tamén con todos e todas as veciñas do Grove interesados en coñecer as propostas dos distintos candidatos que se presentan á alcaldía deste concello. E o máis vergoñento de todo é que a excusa que poñen é que os veciños, os que lles van a pedir o voto, son os energúmenos, que non nos van a deixar falar. Se esa é a calidade democrática destes dous partidos políticos, Partido Popular e Partido Galeguista Demócrata, merécense que o día 24 non teñan nin un solo voto na súa vida. Isto é reflexo da forma de actuar que tivo este goberno tripartito municipal durante estes últimos 4 anos. 4 anos liderados por un tripartito, liderados polo PP, que se encargou de defender os intereses propios dos partidos que formaban o goberno e non os intereses dos veciños e veciñas do Grove. Comezaron dicindo que o Concello estaba en quebra económica técnica. Comezaron dicindo que o Concello estaba en quebra económica técnica cunha rolda de prensa na que estaba o señor alcalde e o señor concelleiro de Facenda anunciando que o goberno anterior deixara as arcas baleiras para inmediatamente ser o goberno máis caro da historia en canto aos seus salarios. Polo tanto, xa comezaron tomándolle os pelos ás veciñas e veciños do Grove, porque mentre dicían que non había cartos para conquirir as infraestructuras que eles mesmos se comprometeron a levar adiante no seu pacto de goberno, estabanse poñendo uns salarios que nunca na historia ningún goberno deste Concello cobrara antes. E despois non perderon o tempo porque a segunda iniciativa que presentaron en pleno foi botar abaixo un plan especial de infraestructuras para a construción dun novo centro de saúde e un centro de día no Concello do Grove. Plan especial de infraestructuras proposto naquele momento por Esquerda Unida cando formábamos parte do goberno cuatripartito e que foi levado adiante no anterior mandato e que permitiría poñer a disposición da Xunta de Galicia dos terreos municipais para a construción destas dúas infraestructuras vitais para o noso Concello e a pesar de que o goberno tripartito asinaron co beneplácito de Rafael Louzán facendo uso indebido do cargo público para fomentar unha alcaldía do seu partido e tamén dun representante da Xunta de Galicia propuxeron centro de día, centro de saúde, entre outras infraestructuras prioritarias no Concello de Grove como pacto de goberno e, sin embargo, a segunda medida, despois de poñerse os seus salarios, é botar abaixo o instrumento urbanístico que permitía a construción dun centro de día e un centro de saúde no Concello de Grove, a pesar de que o Concello xa tiña os cartos consignados pola anterior corporación municipal para a construción dun novo centro de día. Así é como comenzou este goberno, o seu mandato. Pero, bueno, podemos observar ao longo destes 4 anos como continuaron incumplindo o seu propio pacto de goberno, excepto, lóxicamente, está nos salarios que cobraran todos a final de mes e nas prebendas que entre eles acordaron en privado, e vemos como só foron capaces de levar adiante as infraestructuras que se deixaran en marcha pola anterior corporación, que foi a estación depuradora de augas residuais fundamental para un concello como o noso que vive tan ligado ao mar, e o pabellón de deportes que tan siquiera foron capaces de rematar, que continúa en obras. E outras das iniciativas que tomaron foi a privatización dos servicios públicos, desde o servicio de recollida selectiva de lixo, pasando polo tráfico, pasando polos deportes, pasando polos servicios sociais, e sin olvidarnos dun pexón no que se olvidaron totalmente da cidadanía. E para máis inri, quixeron rematar presentándonos un centro de interpretación da carpintería de Ribeira, que non era máis unha cafetería en terrenos portuarios que ia costarlle as arcas municipais 900.000 euros e que o conxunto íase os 2,5 millóns de euros, pero para as obras que estaban prometidas, como o centro de día ou a gardería municipal de Rons ou as escolas municipais que está chovendo dentro, non había nin unha sola partida. Por lo tanto,
estes 4 anos foron 4 anos perdidos para os veciños e veciñas do Grove e pensamos que toca un cambio e que o día 24 as urnas teñen que estar cheas de votos para un cambio de política no noso concello e para que as cousas vayan a mellor e os veciños e veciñas do Grove poidamos vivir tranquilos. Moitas gracias. Turno de primeiras intervencións remata a candidata da MECA, que de novo lle reitero o agradecemento por parte da organización por cumprir a súa palabra e seguir aquí. Aida Silveira. Boas tardes, moitísimas grazas por a organización que, como ben dicías, ao comezo repite exactamente igual os mesmos temas que estábamos a debater fai 4 anos e incluso fai 8 anos. Agradecervos, como sempre, pois ese convite e, sobre todo, agradecer a todas as persoas do Grove que se encontran nesta sala pois a escoitarnos a todos. Eu entendo que para todos os que estamos na política é unha oportunidade que nos brindades uns máis outros de presentar os nosos proxectos, de dar conta do que fixemos e tamén de recoñecer, cando hai que recoñecer, as cousas que non se fixeron ben. De nada serviría chegarse a esta mesa, a esta sala, a dicir, referíndome, por exemplo, a mí como membro do goberno, que acabamos de ter o mellor goberno que quixeramos. Estamos aquí para falar coa verdade, para dar contas e por eso, pois, dende o primeiro momento, aceptei moi gustosamente esta votación, esta invitación. Dicir tamén que no exercicio da democracia e da representatividade que todos os veciños e veciñas me conferistedes, hasta o último momento, calquera de nós temos que estar aquí, pois, primeiro de nada, para agradecer esa confianza e, sobre todo, para amosar o que lle temos que amosar aos veciños cada día: respeto e humildade. O día 24, a noite, calquera de nós pode ser un de vós que este aí e que teña que pedir contas á seguinte corporación. Por eso, antes de nada, esa humildade e ese respeto para todos. E, como non, pois tamén lamentar, quizáis, no meu caso, doblemente, que non estén outras persoas que deberían estar. Falábamos de comparación. A diferencia coa etapa anterior, 2007-2011, témonos que situar en grandes cambios sociais, en grandes cambios económicos. O mesmo que o mandato anterior, 2007-2011, foi de grandes ingresos para os concellos. Non podemos esquecer que, además dos orzamentos habituais, dispuxeron todos os concellos da comunidade e do país de aportacións extras como Plan E, Plan E2, os plans da Diputación. Este mandato que está agora a rematar precisamente é todo o contrario. A crise económica e a crise social que vivimos neste país afectou e afectou moi directamente aos cidadáns, aos concellos, e afectou as políticas municipais que somos as máis cercanas a todos vós. Foron anos moi difíciles, seguen a ser anos moi difíciles, pero tamén outro tipo de movementos sociais é de todos coñecido, partidos políticos, representantes de unos e de outros, hai que decir que de algúns partidos máis que de outros, están todos os días inaugurando cárceles, salindo, entrando delas e imputados. Eso eu entendo que se fixera público foi moi bo para a cidadanía, porque fixo espertar novos intereses, novas ilusións, que se puxeran en marcha novos proxectos, novos partidos políticos e novas enerxías que van vir indudablemente a contribuir a que as cousas poidan mellorar. No obstante, con esta situación de tanto límite, tamén hai que dicir que non todo foi malo. Non todo foi malo porque fomos quen de manter os servizos esenciais obrigatorios, fomos quen en asuntos sociais, e esa é a miña competencia, de conseguir acadar incluso maiores axudas e maiores apoios para atender o que tiñamos que atender cada día, e que foi poñer na primeira folla da senda política a atención ás persoas. Creáronse ordenanzas e regulamentos para que, ademais, transversalmente, ese fora o primeiro punto de atención. As arcas municipais se melloraron. Ben é certo, como se dixo aquí,
que o goberno decideu que todos os que se formaban parte del cobraran, pero eu penso que tamén hai que dicir e hai que marcar diferencias. Eu non teño aquí que vir a defender a nadie, pero sí expoñer, por exemplo, o meu caso. Eu percibí unha media dedicación exclusiva de 785 euros ata o mes de xaneiro de 2014 e dende entón ata agora 1.485, e teño que dicir e invitar a todos os veciños do Grove a que se acheguen ao Concello, porque esta concelleira non percibeu ningún euro por gastos de teléfono, ningún euro por kilometraxe, ningún euro por dietas, ningún euro por gastos de representación, cando neste goberno e en gobernos anteriores si sucedeu. Eu entendín que máis que suficiente equivalía o meu mesmo salario do meu traballo e sempre exercín a acción política con eses mesmos medios e non tiña por que resultarlle maior ao Concello do Grove. Si, rematar xa e dicindo que pese a que vivimos nesta situación de crise, pese a que nos tivemos que encontrar con todas estas dificultades, pois debemos de abrir unha porta á esperanza e poñer en valor todas esas inquedanzas que surden da propia cidadanía para recuperar a confianza, para crear a ilusión e para, entre todos, codo con codo, pois poder facer un pouco mellor, porque así tamén será moito mellor a vida dos nosos fillos e a nosa propia vida.